Boas tardes a todos. Imos a proceder a comenzar a sesión plenaria que foi convocada en tempo e forma. Paso a nomear os asistentes. Polo Partido Popular, Luis Manuel Insua Lago, Susana Rodríguez Nemiña, José Manuel Traba Fernández, Jennifer Suárez Silva e Manuel Canosa Trillo. Por Alternativa dos Veciños, Francisco Martínez Traba, Francisco Antonio Lespón Redonda. Polo Partido Socialista, José Macote Suárez e Alexandre Domínguez Lado. Polo BNG, María Teresa Fernández Martínez. María Teresa te pone aquí. Tereixa López Fernández Martínez. Teresa Suárez Fernández Martínez. Secretario interventor Marcos Vázquez Campaña e presidindo o alcaldesa Aurea Domínguez Sisto. Comenzamos logo ca orde do día. O primeiro punto, proposta de aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Tedes algunha intervención que facer? Teresa. Aquí neste punto, unha pregunta que fixen eu, non se corresponde o que eu manifestei. Aquí pon, nunha xuntanza que tivemos con vos, falamos que legalizastes as cláusulas dos hotéis. E iso non o manifestei. En todo caso, o que dixen foi se analizaron o da cláusula do 10º do documento, refirmo ao documento do convenio. Sí, se non ten nada que ver con a cláusula do hotéis. Escoitando o pleno oíase bastante mal. Mellor, bueno. Porque además non ten nada que ver a cláusula do hotéis co que... Algún problema que son. Cláusula 16. 10. Yo creo que era 10, non? Sí, fui creo que na cuarto, se quero despois paso, che que eu manifestei, pero bueno, é un párrafo donde creo que é na cuarta ou quinta pregunta. Non, aquí sí. Se legalizastes, era así, analizastes. Se analizaron o da cláusula do 10º do documento, é unha pregunta. Sí. E despois puxen para nós é clara e logo aí o resto sí que o pon, pero se queres despois, o secretario se queres paso che despois. Xa queda aquí anotado, se algunha duda ten, cando corrixa, xa chamas, non? Vale, algunha intervención máis? Procedemos logo a votar. Votos a favor? Aprobada por unanimidade. E agora pasamos ao punto 2, que era o punto que nos fixo tratar esta sesión extraordinaria, que é o sorteo de selección dos presidentes e vocais, titulares e suplentes das mesas electorais con motivo da celebración das eleccións ao Parlamento Europeo do 9 de xuño de 2024. Procedemos, pois, Vamos a empezar pola mesa 1A, Casa do Concello, planta baixa. Vamos ler únicamente os tres titulares. O presidente sería Enrique Insua Redonda, primeiro vogal María de la Barca Insua Trillo e segundo vogal Diego Martín Estévez Vázquez.
No, se queda. Ya se queda. No cierro. Porque está así como colgado. Está colapsado. Está congelado. Ahora vamos a mesa 1B, Casa do Concello, planta baixa. Presidente María Leticia Romero Silva, primeiro Rivera. Romero Rivera. María Leticia Romero Rivera. Primeiro vogal Juan Pablo Santos Traba, segundo vogal Miguel Martínez Vázquez. Vamos ca mesa 1, 2, Escola Infantil. Presidente Teresa María Suárez Mourelle, primeiro vogal Alba Santos Val, segundo vogal Santiago Castro Romero. Haríamos ca mesa 1, 3, Escola Infantil. Presidente Marián Xoaquina López Marcote, primeiro vogal María Purificación Insua Fernández, segundo vogal José Damián Cambeiro Rodríguez. Mesa 1, 4A, local de María Rosario Blanco Suárez, Avenida de Anchoa 106, San Martín de Baixo. Presidente Martina Velai Outes, primeiro vogal Aime Canosa Domínguez, segundo vocal Norma Vilar Canosa.
Un 4B, antiga Cámara Agraria, Remedio Suso de Baixo. Presidente, Andrés Vázquez Ramallo. Primeiro vogal, María Lilian Sánchez Vilela. Segundo vogal, Luís Insua Liñé. Por último, unha mesa un 5U, Colexio de Educación e Primaria de Sabiñeiro. Presidente, José Ramón Domínguez Silva. Primeiro vogal, Alicia Pazos Canosa. Segundo vogal, Alba Yolanda Beltrán Cedeno. Se pode dar por concluído o sorteo. Moi ben, damos por finalizada a sesión plenaria de hoxe. Moitas gracias a todos por a asistencia, gracias Nelly, por a túa axuda.